sendo moi alegre, moi divertido, creo que me vai permitir dirección. Podemos tomar algo, non queres tomar algo? Unha auguiña fresca, pero igual non é, pero non vouche traer algo que che vai gustar. Veña agora, María, vaiche gustar. Vamos a ver, quedan 20 minutos de programa e marchaste ao meu. Vouche traer algo, María, porque hai unha cousa que se fixo viral nas redes sociais como Manu que está triunfando. Vas a alucinar. Pero que traes? Vas a alucinar, María, Espresso Tonic. Como Espresso Tonic? Sí, Espresso Tonic. Isto non o tomaches aí nas vacacións en Ibiza, o Espresso Tonic? Non. Porque isto é a última moda en Italia. Xa lle pedín a Espiño un palé destas bebidas. Espresso Tonic, que é a última moda. Un pouco de espresso, de café espresso, tónica, un pouco de xeo, podes botar tamén unha rodela de limón. E isto é, mira, isto xa sabes, como nos bares, isto vai che encantar, é a última moda en Milán, María, Mira, botocho todo, non? E logo, ai, que fixeches, Dios mío. Estropeámoslo, plató. Non te preocupes, é que me gusta así con espuma. Mira, queres que probei antes? Sí, non, proba ti, porque eu non tomo café, Van vir Espiño e Rocío e o chiringuito desmontado ao final. Entonces o espresso macchiato xa non se leva. Igual había que revolver un pouco, non? Pero non che vou revolver como vi. A ver... Vale, estáme dicindo dirección que era ao revés, que hai que botarlle xente nas casas, hai que botarlle antes a tónica, non fagades como a min. Grazas, dirección, grazas. A ver, isto ten un sabor un pouco peculiar. É así como cítrico, pero claro, ten un segundo sabor ao café. A ver, eu prefiero o café con leite toda a vida. Isto din que che pega un... Sabes, que che dá un pelotazo, non sei, pero xa que che pega unha alegría no corpo. Mira, eu vou che dicir unha cousa. Que é refrescante, podo probarlo? Prova que eu vou che explicar a miña visión. Non teño nada, Dios mío, como vou te... Vale, perdón, Eu prefiero o café con leite toda a vida e a tónica mezclada, pero non che vou dicir aquí nas cámaras nin na televisión, pero tú xa sabes con que se mezcla a tónica e eu prefiero as cousas de toda a vida. A miña opinión vale moito, pero que pensarán os galegos desta bebida que é viral xa en Italia, que se cadra Espiño xa está probando por ali? Pois mirade o que nos dixeron. É descafeinado o café, non é descafeinado? Eu non o quero, non sei se a él lle gustou. Non é descafeinado, non? Non, mirade, vai. Vale, Carmen, tú eres cafetera? Sí. E a tónica? Non. Non moito. Charo, tú eres cafetera? Sí. Xa fun máis do que son. María, ti gusta o café? A min sí, moito. E a tónica? E a tónica tamén. Temos aquí un cóctel que ven de Italia, que é Espresso Tonic. E logo en Galicia non hai tónica café. Italia, ni que carallo. Galicia. É un minutiño de nada. Se chego tarde, sinto. Chega tarde. Isto é para disfrutalo con tempo. Hai un bo trago. Non ten alcohol ningún, Que tal? Sí, sabe a café. Como te chamas? Agustín. Perdón? Agustín. Non te entendo o nome. Agustín. Agustín, perdona, mamre. Vocaliza. Ui, casi lava todo. Non está tan mal, Non está tan mal, verdad? Está fresco, está... non sei. Tamén o pensei eu. Igual corta a sede. Non está mal. Non está mal, verdad? Non, pois ser fresquiña. Que sabe mucho a café, muy rico. Moi fresquiño. É fresquiño. Para a calor, parece que... Ainda tendo café, parece que che gustou. Sí. Non está bebible. Non está mal, sí. Fresquiño, por lo menos está fresco, que se agradece, non? Pois si, en días como este igual... Claro. Está rico. Sí. Adoptamos. Pero adoptámoslo non, é gallego. Tónica, café de toda a vida en Galicia. Refrescante, como que apagas. Si me dice que está bueno, me la bebo. A ver. Está muy malo. Está bon, pero un pouco amargo. Porque teño que levala por demais, non tamén habría bueno, contigo. Pois non xa bebía toda. Agustín, tú lo odias. Mal. Chicos, moita gracias. Ella tendrá hambre. Eu penso que podemos dicir que a beberaxe esta tuvo certo éxito. A verdade que o calor que fai ainda presta. Pero... Alá foi. Está ben, a verdade que está ben, sí.